Saúdos desde Outeiro de Mondoforte. Desde o pasado 10 de maio e ata o vindeiro 18 de setembro está aberta na sede da Fundación de Santiago de Compostela, cita na Rúa do Vilar, unha exposición titulada Galicia 100, obxectos para contar unha cultura. Unha mostra que recolle un centenar de obxectos a través dos cales se vai narrando a historia do noso país. Desde unhas ferramentas líticas de Porto Maior datadas no Paleolítico inferior, é dicir, hai uns 400.000 anos, ata unha reproducción do Xabarín da TVG de 1994, obra de Miguel Anxo Prado, ou o cartel das festas de Bergondo de 2015. Esta mostra está estruturada en base a uns epígrafes tales como territorio, poder, trasmundo, códigos, redes, transicións e comunidade. No apartado denominado Poder, recóllense varias pezas vinculadas á comarca de A Mariña. Estoume a referir a unha reproducción videográfica en 3 dimensións do anel e o báculo de San Gonzalo, o Bispo Santo, do século XII, ou a Mariscala, a cadea na que, segundo se di, estivo preso o mariscal Pedro Pardo de Cela e que podería estar datada a súa fundición no último cuarto do século XV. O báculo e máis o anel, orixinais de San Gonzalo, consérvanse no Museo Parroquial de San Martiño de Mondoñedo, en Foz, e a cadea, depositada temporalmente nesta exposición, adoita estar exposta no claustro do Museo Provincial de Lugo. No apartado denominado Trasmundo, móstrase un xadrez do que se di que pertenceu a San Rosendo, un luxoso xogo fatimí elaborado por artesáns dos reinos árabes da península aló polo século XII, que é un exemplo das boas relacións das clases altas galegas e os reinos musulmáns do sur peninsular. Na sección Redes aparece unha copia da partitura do himno galego do mindoniense Pascual Veiga, estreada por primeira vez na Habana en 1907. Se se pasan por Santiago antes dos Remedios, merece a pena visitar esta exposición de entrada libre e gratuita que abre de luns a domingo de 12 a 2 en horario de mañá e de 5 a 9 en horario vespertino, agás os domingos dos meses de xullo e agosto. Moito poder debía ter a Mariña na Galiza medieval. Na actualidade, a cousa non debe ser así, pois senón, a necesaria estrada que vertebra boa parte da comarca desde Foz ata o Vicedo estaría noutras condicións. E hoxe non quero rematar sen desexarlles felices festas aos burelaos e visitantes que honran nestes días a súa patroa cun envexable programa de actividades dirixido a públicos de todas as idades e sensibilidades. Moito cuidado ao subir a Noria. A min só de pensar en estar a 65 metros de alto xa me produce vertixe. Pensen que aproximadamente é o dobre de altura da que está a Paula, a campá maior da Catedral de Mondoñedo. Bo día.